Moi bo día a todas e a todos. Vou comezar ca rolda de prensa da Xunta de Goberno. Dos puntos 1 ao 5, como vedes no resumo que se vos entregou, son concesións de licencias do Concellería de Espazos Cidadás, de licencias para vivendas unifamiliares. O punto número 5 é unha proposta de rexeitamento dun recurso presentado contra uns intereses da expropiación na parcela 215 a Muíña. O recurso presentado reclamaba uns intereses máis elevados, uns puntos por riba do interese marcado. O interese que se aplica é o que legalmente establece pois o marco normativo, entonces rexeitase a proposta. O número 6, rexeitase a proposta a demanda solicitada. O número 6 é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadáns para sustituir 3 vehículos da flota de autobuses por outros vehículos máis novos. A proposta número 7 é unha proposta da Concellería de Obras. Trátase de unha imaxe corporativa unificada para as obras que se fan no Concello, co fin de que os veciños e as veciñas podan identificar quen está a facer esas obras e que todas as obras pois conten con unha imaxe homoxénea e tamén que saiba quen a está a financiar. Chegouse tamén un acordo coa Deputación da Coruña para aquelas obras que están financiadas na súa maior parte pola Deputación, pois utilizar tamén esta mesma imaxe do Concello de Santiago cun pequeno modificación, incluindo que son subvencións da Deputación da Coruña. A proposta número 8 é unha proposta do Concelleiro de Convivencia e Medio Ambiente. Trátase da adxudicación do suministro de vestiario para o persoal do Parque de Extinción de Incendios do Concello de Santiago. Adxudícase o contrato por algo menos de 40.000 euros, 39.093 euros ao Corte Inglés. E por último, a última proposta da orde do día é a proposta número 9, que tamén é unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente dun convenio de colaboración do Concello de Santiago coa Asociación de Hostelería para o consumo da auga da billa e, por lo tanto, pois facendo fincapé na campaña que se iniciamos fai tempo de promover a reducción dos usos dos envases que teñen pois un só uso, non? Comezaría agora coas urxencias. Son 6, falta aquí un ano resumo. Sí. Ahora vos indico. Sí, que había un erro tamén inicialmente na proposta, sí. Comezaría coas urxencias. A primeira urxencia é unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente e Convivencia relativa á tramitación de emerxencia dunha actuación, dado que existe pois unha situación de risco, de perigo. Trátase dunha actuación de emerxencia de roza dun solar que é privado, habería que desbrozar e talar os primeiros 50 metros deste solar, un solar que se atopa situado na rúa Antonio Machado Álvarez, na zona de Santas Mariñas. Por tanto, unha execución subsidiaria, non? O Concello actúa porque non actuaron os propietarios. Existen peticións e reclamacións de veciños da zona desde fai tempo. Oficialmente no Concello dende novembro de 2017. Nese mesmo mes, en novembro de 2017, comezouse a notificar os propietarios do solar de que tiñan que ter o solar tiñan obriga de acondicionar o solar e telo en condicións que non supoñeran un risco público.
non actuaron os propietarios. En marzo deste ano tamén se lle notificou a Consellería de Medio Rural e ante esta situación que non existe ningunha actuación, pois actuaremos por responsabilidade do Concello de Santiago e despois, como en todas as execucións subsidiarias, trasladarse o gasto aos propietarios. O punto número 2 da orde do día, das urxencias, é unha proposta da Concelleira de Acción Cultural relativa á aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Asociación de Animación Sociocultural e Tempo Libre de Circo Nove. Trátase xa da terceira edición, o terceiro convenio que facemos con esta asociación para habilitar actuacións dos artistas de circo nas prazas da cidade. Este ano, ademais, pois conta con novidades, sobre todo nas que se refiren aos tempos, aumentase o número de horas, sobre todo cara á tarde e noite, e permite isto pois acoller moitos máis artistas, non só da cidade ou do país, senón tamén internacionais. É unha forma pois máis de apoiar a arte na rúa e que terá lugar en Santiago durante xullo, agosto e setembro. Haberá actuacións tanto na Praza da Quintana como Praterías, Toural e Alameda. A terceira proposta das urxencias trátase dunha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás relativa a pagar unha nova sentencia relacionada co transporte urbano que recurría un acordo de Xunta de Goberno do ano 2014 onde se acordou a liquidación de transporte urbano do 2013. O importe da sentencia son 151.427,23 euros. Non é novo este tipo de sentencias, sabedes que xa tivemos unhas anteriores tamén relacionadas con liquidacións do servizo de transporte. Esta, pois, refírese á liquidación, como decía antes, do ano 2013. O punto número 4 das urxencias é unha resolución de recoñecemento de obrigas e de reparo coa intervención para ese contrato de recoñecemento de obrigas. O punto número 5 que comentaba que faltaba é unha dación de contas o convenio asinado entre o Concello de Santiago e o Refugio de Animais. A semana pasada, o venres en Xunta de Goberno, a semana pasada aprobamos ese convenio, asinouse esta semana e deuse conta en Xunta de Goberno. E por último, a última proposta das urxencias é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás relativa á modificación do prego de cláusulas administrativas da redacción do proxecto da rúa Clara Campoamor. Hai algunha pregunta? Sobre este último punto, el de los accesos de la intimidad, ¿por qué se tiene que ampliar? Sí, en relación a este último punto, houve unha petición da Asociación de Empresas de Enseñería relativa á modificación dunha parte dos criterios da adxudicación que estaban no emprego e na ampliación de prazo que había de 15 días a 30 días. A proposta vai nese sentido, modifica os criterios de adxudicación que estaban no prego de cláusulas administrativas e, por lo tanto, amplía tamén o prazo que había inicialmente previsto para a presentación de ofertas ata 30 días. Pero, por que motivo? Na petición considérase que os criterios de adxudicación, os que son relativos ao criterio económico, ten que ter un menor peso coa nova lei de contratos
Pensamos que é acertada esta reclamación por parte da Asociación de Empresas de Enseñería e modifícase nese sentido, dáselle un menor peso á hora dos criterios da adxudicación dos puntos a otorgar as ofertas presentadas. Entonces, ¿hasta cuándo estaría...? Con isto iníciase coa aprobación de hoxe e comezaría a contar os 30 días de prazo. A partir de que se ha publicado no BOP, que é cuestión dos días. Pois non está publicado? Non, de momento non está, bueno, estaba publicado, pero non está publicado. Tense que, en canto se aproba en Xunta de Goberno, tense que volver, o acordo de Xunta de Goberno de hoxe, tense que volver a publicar e subir na página web do perfil do contratante. La semana que viene se lleva al Pleno del Parlamento la moción para quitar al Gobierno local el tema de los accesos, que creen que va a ir con retraso, en este caso. Eu creo que estamos a falar dun mes, de unha obra que non se pode iniciar ata que estea feita a estación de autobuses por parte da Xunta de Galicia. Estamos a falar que a estación de autobuses de momento non está adxudicada pola Xunta de Galicia, é dicir, ten que haber todo un proceso, rematar o proceso de licitación, adxudicarse, firma de contrato e execución da obra, que unha obra como pode ser facer unha estación de autobuses non ha de ter unha execución corta. Os accesos a reurbanización da Rúa Clara Campoamor non poden iniciarse ata que esa parte da Xunta de Galicia, ata que a estación de autobuses estesa pois case rematada, non? Entonces, que agora haxa un mes de prazo para a redacción do proxecto, creo que nos prazos nos que nos movemos estamos moi ben de tempo e a proposta e o proxecto está encamiñado, non? Eu creo que, xa o dixo o alcalde, creo que a Xunta de Galicia ten moitos outros temas importantes polos que preocuparse ou polos que se debería preocupar, como é o que está acontecendo agora mesmo no Estado, como para preocuparse dos accesos da estación intermodal, que son competencia do Concello de Santiago e, como se ve, están encamiñados e temos tempo máis que suficiente para facer o proxecto. Sobre a primeira urxencia, a maiores de que o Concello lle pase a factura aos propietarios, vai haber sancións? Normalmente nas execucións subsidiarias como esta non existe unha sanción. Pásaselle o gasto que soportou o Concello por actuar por o principio de responsabilidade en algo que é competencia e responsabilidade dos propietarios e que ademais foron notificados en diferentes momentos desde fai meses, desde novembro de 2017, que foi a primeira notificación. Non contempla a normativa unha sanción, si que o gasto que lle supuso o Concello, é dicir, a todos os veciños e veciñas de Santiago, se ha repercutido aos propietarios do solar. E se acometeron ya esos trabajos ou se van a... Non, aprobouse hoxe en Xunta de Goberno acometelos por urxencia, é dicir, un procedemento que permite actuar de forma rápida, entón, pois probablemente nos próximos días se acometerán. E cal é o perigo? O perigo de incendio. É un solar que, bueno, necesita un desbroce, unha tala importante, que ademais pois está cercano a sitios delicados e por eso se actúa. E hai máis rematou o prazo da Xunta para desbroces e fincas que están nese risco. O Concello sabe que nivel de seguimento desa obra Nos particulares, bueno, nós fomos moi críticos con ese decreto da Xunta, non porque non creamos que hai que actuar nos desbroces como se debatiu no pleno da semana pasada, senón porque creemos que non é a forma de proceder e que é bastante complicado a súa viabilidade, non, por parte dos particulares, cun prazo tan corto de tempo e que o propio presidente da Xunta recoñeceu que el mesmo era dos incumplidores, non? Nós non temos esa información de que particulares rematou agora, foi onte, non? Había ata 31 de maio de prazo, non temos esa información de que particulares pois realizaron actuacións e de cales non.
eu entendo que hai que buscar outros mecanismos, non, para habilitar ese traballo e para a loita de prevención contra incendios. Por parte do Concello de Santiago sí que temos en marcha diferentes procedementos para que os solares que son municipales estean en condicións adecuadas. Sobre la reposición de 3 vehículos para la flota de autobuses urbanos, ¿esto lo va a poner la empresa que sigue siendo la concesionaria? Sí, de feito é unha das condicións que teñen polo prego e o contrato que hai con esa empresa, non, de renovación de flota de autobuses cando os autobuses pois empezan a estar obsoletos. Son 3 autobuses que se cambian por outros 3 autobuses máis novos. En la oposición es recurrente que cada cierto tiempo piden que se renueve esa flota de autobuses. Hace un par de semanas o 3, Jorge Duarte negaba que fuese necesario, que con lo que se había hecho, con los cambios que se habían hecho en la flota, que llegaban y que no se contemplaban más cambios hasta enero, cuando estuviese en vigor el nuevo contrato de transporte. ¿Cuál es el motivo? Eu non recordo exactamente esas declaracións de Jorge. Xa creo que o terceiro acordo de Xunta de Goberno que tomamos de renovación de flota de autobuses, xa se renovaron un número importante, non recordo exactamente cal, despois se vos interesa vos lo poden pasar do Departamento de Comunicación, pero sí que sei que aprobamos 3 expedientes de renovación, algúns con un número de autobuses superior ao que leva este, e o que creo que trasladou Jorge Duarte é que non ia haber modificacións nos servicios relevantes ata que entrara pois a nova empresa, a nova adxudicación que contempla pois modificacións sustantivas nas liñas, nos autobuses, que contempla tamén pois un tipo de autobuses máis respetuosos co medio ambiente, que non iba a haber modificacións sustantivas no servizo, pero, por suposto, si hai necesidade, porque están obsoletos ou porque teñen averías, de cambiar os autobuses do Concello, por prego, a actual empresa está obrigada e nós así o requerimos. ¿Y cómo se encuentra el estado de la nueva licitación? A nova licitación, coa nova lei de contratos, como xa explicou o concelleiro en varias ocasións, tivo que ser enviado ao estudio económico a Madrid, a un órgano que a nova lei de contrato contempla, pero que non está creado. De feito, a resposta foi que non estaba creado, entonces que non podían emitir un informe sobre que a propia lei de contratos lle require, así que podíamos continuar coa licitación. Os pregos están preparados, eu tampouco teño todos os detalles de que situación están os pregos de estación de autobuses, dos autobuses, pero sí que están preparados, que están nos departamentos administrativos, e que supoño que comezará pois en breve. Non, de todas formas, aí quen pode ter máis detalle é o concelleiro. Estes autobuses van ter unha particularidade? Van ser como os que hai agora ou xa se vai tirar? Non. Estes 3 autobuses que se sustituyen agora son cumplindo o prego contrato actual, entonces serán do mesmo modelo e do mesmo formato que os 3 actuales que hai, pero máis novos. E os outros 3 retíranse? Os outros 3 retíranse, sí. Hoy por la mañana Rubén Cerra da cuenta de que la concesionaria del servicio de limpieza de los pabellones y los colegios del concello había despedido a 3 trabajadores. No sé si los trabajadores han puesto ya en contacto con el concello o cuál es su situación a partir de ahora. Sí, nos estamos en contacto cos traballadores e ca nova concesionaria. O que lles trasladamos é que nos enviaran pois calquer incumplimento ou posible incumplimento que poda haber por parte da concesionaria. Se é así, nos non temos constancia de momento por escrito dese despido, pero sí que nos lo trasladaron pois que podía acontecer verbalmente. Pedimoslle que nos trasladaran toda a información para avaliar con o noso departamento xurídico
a actuación que pode ter o Concello nesta situación, non? É un problema entre empresa privada e traballadores, pero ser unha concesionaria do Concello e, ademais, unha concesionaria que está obrigada a subrogar o persoal, pois, en canto nos chegue toda a documentación, nos avaliaremos jurídicamente a situación. Nos han puesto en contacto con a empresa en momento? A empresa comeza hoxe a prestar os servicios, se non estou equivocada, comezaba o 1 de xuño. Entón, isto temos diferentes observacións que nos chegaron desde un punto de vista informal, pero non temos ningún tipo de constancia documental de momento, non? Así que nos ofrecimos todo o noso apoio, por suposto, como non podía ser de outra forma, aos traballadores. En canto teñamos toda a documentación do acontecido, pois avaliaremos as posibilidades que temos jurídicamente como Concello, que, insisto, a subrogación era obrigatoria e despois as relacións entre empresa e traballadores pois tamén son relacións entre unha empresa privada e traballadores e bueno, a capacidade que pode ter o Concello para actuar implica se existe algún tipo de incumplimento no prego, no contrato, non? De todas formas, estamos falando de oídas, de momento non nos chegou esa documentación para avaliala xurídicamente e, de todas formas, nos estaremos vixiantes de que o que estaba no contrato e o que foi adxudicado á empresa se cumpra e se respeta, por suposto, os dereitos dos traballadores. Alguna cousiña máis? Sí. Sí, un pouco máis de detalle do convenio de asociación de hostelería, polo dar unha garantía. Había un programa. E que existe é unha ampliación dunha campaña xa existente por parte do Concello de Santiago para que nos locais de Santiago pois se promova o uso da auga da villa, que se consuma a auga da villa e, polo tanto, consecuente reducción en envases que son dun só uso e se aposta tamén por unha política de medio ambiente, de protección de medio ambiente, non? O convenio é un convenio que non ten implicación económica, non existe ningún tipo de financiamento, só unha colaboración entre Concello e a Asociación de Hostelería para que os locais e restaurantes que forman parte desa asociación pois asuman esta campaña que se iniciou dende o Concello. Faránse entrega de materiais para a campaña, pois cartelería, cartéis de mesa, sarras de auga para utilizar, bueno, para a auga da villa, así como sesións informativas ca Asociación de Hostelería e os seus asociados. Como está aí agora? A campaña non teño, aí sí que non teño información. A que obedece esa diferencia na liquidación con operador do transporte, vamos? Asunto 3. Si, esta é unha sentencia que non é nova porque xa aconteceu con outras liquidacións anteriores do Concello de Santiago dos operadores de transporte urbano. De feito, eu creo que nestes últimos anos xa pagamos máis de 2 ou 3 sentencias neste sentido. Esta refírese ao acordo que se tomou en Xunta de Goberno no ano 2014 que aproba unha liquidación para a operadora de transporte urbano para o 2013. Existe un recurso por parte da operadora no xulgado que considera que esa liquidación é incorrecta porque tense que aplicar un prezo diferente para o gasóleo, para
o consumo de gasóleo, non? O xulgado así acepta o cálculo que presenta a operadora sobre ese prezo que presenta, pois obriga ao Concello a pagar 151.427 € en contra do acordo que se tomara no seu momento na Xunta de Goberno do 2014. Esa resolución porque hai reparos a mí. Sí, é un recoñecemento de obrigas de 7 facturas que suman un importe de 26.000 €. Estas 7 facturas están vinculadas ao contrato que ten o Concello ca empresa que xestiona as sancións de tráfico. No prego dese contrato realizado no ano, creo que fai 4 anos, no prego dese contrato hai un apartado que indica que as notificacións que se fagan por sancións de tráfico aos particulares, o 35% dese gasto será asumido polo Concello de Santiago, pero que a empresa que notifica esas sancións será escollida pola concesionaria que ten agora mesmo pois o contrato de sancións de tráfico. Ante eso, existe unha discrepancia entre a intervención municipal e a redacción deses pregos realizados, como decía, fai pois algo máis de 4 anos, de que considera que como non temos contrato con esa empresa, xa que é unha empresa que escolle a propia concesionaria, pois este procedimento debería ir á Xunta de Goberno por recoñecemento de obrigas. É basicamente eso. Non sei se o expliquei ben, pero basicamente eso, o sea, cúmplese os pregos que se marcaron pois fai 4 anos, no que a empresa concesionaria escolle quen notifica, o Concello asume 35%, como nós non temos contrato con esa empresa que notifica, xa que é un contrato e un acordo que chega á concesionaria de sancións de tráfico, pois dentro da intervención se considera que ten que ir ao recoñecemento de obrigas e á Xunta de Goberno. Non se cuestiona que hai que pagar esa cantidad? Non. Senón que debe seguir outro procedimento. Senón que tal vez pois ese procedimento que se determinou nos pregos no seu momento, pois consideran que non debería de ser o máis adecuado. Algo máis, non? Bueno, pois moitas gracias.